Comezan as probas de acceso á universidade. En Pontevedra examínanse 1.500 alumnos. A gran maioría están a facer os exames na Escola de Enxeñería Forestal, a Facultade de Ciencias de Educación e do Deporte e na Facultade de Comunicación. Que tal, saúdos? Nova xornada de protestas dos traballadores de Nestlé en Pontecesures contra o ERE que prevé 27 despedimentos na planta. A concentración deste martes tivo lugar ás portas da fábrica coincidindo coa segunda xornada de folga indefinida. O seguimento, segundo asegura a CIGA, está sendo masivo cun apoio do 100%. Dende a central insisten en que non hai causas económicas, organizativas ou productivas que xustifiquen o ERE. O pontevedrés Pablo Fernández xa é o novo delegado territorial da Xunta en Pontevedra. Este martes, a sede do Goberno Autonómico na cidade acolleu o acto de toma de posesión, ao que asistiron os conselleiros de Presidencia, Xustiza e Deportes, Diego Calvo, de Cultura, Lingua e Xuventude, José López, e o de Emprego, Comercio e Migración, José González. O Concello de Ribeira participará este ano con stand propio na Feira das Festas de Interese Turístico de Galicia, que se celebrará en Silleda do 4 ao 7 de xuño. Centrarase na promoción das dúas citas que contan con este distintivo no municipio, a Festa da Dorna e a exaltación do Percebe da Guiño. Pontevedra dedica este ano mes do orgullo a lembrar referentes LGTBI+. Precisamente Orgullo PTV+ referentes será o lema da instalación que este ano colgará do balcón da Casa Consistorial. Inaugurarase o vindeiro xoves e dende entón porase en marcha unha programación variada que culminará na manifestación do 27 de xuño. E a Asociación Cultural As Jarbosas organiza o vindeiro 13 de xuño a primeira foliada do Piñeiriño en Vilagarcía. Trátase dunha completa xornada arredor da música e da cultura tradicional galega. A iniciativa vai ter lugar no parque deste barrio co obxectivo de recuperar o espírito das xuntanzas populares arredor da música. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. E arrancamos coas probas de acceso á universidade. Comezan as probas de acceso á universidade en Pontevedra. Examínanse 1.500 alumnos. A gran maioría están a facer os exames na Escola de Enxeñería Forestal, a Facultade de Ciencias de Educación e do Deporte e na Facultade de Comunicación. Pero unha dúcia deles, chegados dende diferentes puntos de Galicia, realizaron as probas no Centro de Recursos Educativos da ONCE. Son alumnos con necesidades específicas de adaptación para garantir que tamén se poidan enfrontar os exames da PAU en igualdade de oportunidades. Cun ambiente máis tranquilo que nas facultades, pero cos mesmos nervios, unha dúcia de alumnos con necesidades específicas enfrontáronse aos exames da PAU no Centro de Recursos Educativos da ONCE en Pontevedra. Todo alumnado de Galicia que require unha atención complexa, ven a facer as probas a Centro de Recursos Educativos da ONCE en Pontevedra. Hai 7 persoas con necesidades visuais, dúas con necesidades motoras e o resto distinto tipo de necesidades que obriga a que estén aquí facendo o exame. Candela é unha destas alumnas, ela ten problemas de visión, polo que precisa de recursos específicos para realizar estas probas. Veo pouco e necesito adaptaciones. Me dieron el folio en A3 y luego me dieron un cuadernillo para que yo pudiera escribir, pero yo aparte tengo en latín como un diccionario digital y puedo utilizar mi cuadernillo de gramática y me lo ponen en una lupa. Yo aparte tengo una lupa para hacer todos los exámenes. Tivo que desplazarse dende Ferrol, algo que asegura supón unha dificultade máis na tensión que vive o alumnado ao enfrontarse a PAU. Aínda que non saiu moi satisfeita do primeiro exame, mantén a súa ilusión de estudar Dereito na Universidade de Santiago. Me tomo como 2 bolsas de tilo por la mañana, creo que ahora 2 por la tarde y para dormir otras 2. Bastante duro porque, bueno, no están aquí ni mis amigos, ni mi familia y, bueno, es muy duro, es lo peor de todo para mí.
Pero bueno, mi familia me apoya, hoy hablé con ellos por la mañana justamente y me dijeron que estaba muy orgullosa dependiendo de lo que hiciera, de cómo me saliera. Y bueno, voy a intentar sacar la máxima nota que pueda. Máis contento quedou Esteban despois de rematar a primeira das probas. El vive en Ourense e o seu obxectivo é conseguir a nota suficiente para estudar o dobre grao de Administración e Dirección de Empresas e Enxeñería Informática. Bastante bien, a ver, me lo esperaba algo más complicado. Tuve que tomar un bus y luego un taxi hasta acá. Es bastante difícil adaptarse, pero al final se puede lograr. Neste centro da ONCE contou tamén con todos os recursos que precisou para acceder aos exames en igualdade de oportunidades. Hacer el examen al ordenador y básicamente la adaptación de tiempo. Dende a Ciuga destacan o incremento do alumnado que require de adaptacións. En toda Galicia son 625 os estudantes que realizan as probas con medidas específicas de apoio, un 4,6% fronte ao 1,7% rexistrado en 2021. É unha parte pequena de todo o alumnado que require ou necesita atención en todos os niveis educativos, comezando desde infantil e primaria. Por eso, eu creo que sería de xustiza facer un chamamento á necesidade de atender estas necesidades durante todo o seu período educativo. Para coñecer o resultado destas probas de acceso á universidade, o alumnado terá que agardar as notas provisionais que se publicarán o vindeiro 11 de xuño. Unha vez resoltas as reclamacións, as definitivas daránse a coñecer o día 18. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Miguelectro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Nova xornada de protestas dos traballadores de Nestlé en Pontecesures contra o ERE que prevé 27 despedimentos na planta. A concentración deste martes tivo lugar ás portas da fábrica coincidindo coa segunda xornada de folga indefinida. O seguimento, segundo asegura a CIGA, está sendo masivo cun apoio do 100%. Dende a central insisten en que non hai causas económicas, organizativas ou productivas que xustifiquen o ERE. Coincidindo coa segunda das xornadas de folga indefinida, os traballadores da planta de Nestlé en Pontecesures organizaron este martes unha concentración ás portas do centro. A protesta coincide cunha nova reunión negociadora en Barcelona. Hoxe comeza a primeira das tres últimas reunións de negociación que temos en Barcelona. Esperamos que a empresa teña en conta a Pontecesures, a presión que estamos facendo dende aquí coa nosa participación nesta folga, e haxa avances reais para esta fábrica. Dende o Comité de Empresas salientan o apoio que están a ter as súas mobilizacións por parte do persoal, falando un seguimento masivo da folga cun paro total nas dúas primeiras xornadas. Estamos na segunda xornada desta folga indefinida, outra vez cun 100% de participación dos traballadores. Insisten en que non hai causas económicas, organizativas ou productivas que xustifiquen o ERE. Explican que aquí se producen de media unhas 60.000 toneladas de produto ano e que nestes momentos a planta sitúase preto do seu pico de máxima produción. Reclaman o mantemento dos 27 postos de traballo que están en xogo, porén, de seguir adiante co expediente regulador, presionan para reducilo ao máximo. Que os despidos sexan os mínimos, voluntarios e cunhas boas condicións económicas. No conxunto de España, o ERE afectaría a máis de 300 persoas. A planta cesureña sería unha das máis prexudicadas ao contemplar aquí 27 despedimentos. Isto é o 14% do cadro de persoal, composto arestora por uns 200 traballadores. O pontevedrés Pablo Fernández xa é o novo delegado territorial da Xunta en Pontevedra. Este martes, a sede do goberno galego na cidade acolleu o acto de toma de posesión, o que asistiron os conselleiros de Presidencia, Xustiza e Deportes, Diego Calvo, de Cultura, Lingua e Xuventude, José López, e de Emprego, Comercio e Emigración, José González. Tamén estiveron outros representantes políticos como o presidente da Deputación de Pontevedra, Luís López, despois de que este luns o presidente da Xunta anunciou
anunciara o seu nomeamento, Fernández deixa a Secretaría Xeral de Emprego para sustituir a Agustín Reguera, que ocupaba o cargo de delegado territorial dende o ano 2003. Empezo polo delegado saínte, a Agustín, a quen lle quero mostrar o meu maior aprecio personal, o meu agradecemento por todo o traballo feito, por deixar o listón moi alto, por este proceso de cambio tan amable e, sobre todo, por ser tan boa xente. Asumo este cargo con moitísima honra, espero ser esa correa de transmisión entre o que aprendín estes 3 anos na sede central, en Santiago, a provincia de Pontevedra, para o cal para min é unha auténtica honra representar, e viceversa, o que ya sexa esa correa de transmisión tamén pos alcaldes, pos cidadáns da nosa provincia, pois para levar a Santiago pois as nosas peticións e as nosas necesidades. Estás na túa casa, o Goberno e o Presidente confían en ti para a representación da Xunta de Galicia para que tentes acercar nos concellos que che corresponde o noso goberno, o teu goberno, a todos os veciños, tentar buscar as solucións posibles en todas e cada unha das distintas situacións, e confiamos en ti porque xa tes demostrado a túa valía. Xa está en marcha unha nova campaña de escavacións arqueolóxicas no convento de Santa Clara, en Pontevedra. Este martes arrancaron os traballos que permitirán avanzar no proxecto de rehabilitación do recinto e a súa adhesión ao Museo de Pontevedra. Agárdase que estas novas catas permitan determinar o pasado de todo o conxunto relixioso e analizar a súa evolución nos seus 750 anos de historia. No es el final, no es el principio del final, pero es el final del principio. Aquí hoy se inicia una nueva era en la etapa de Santa Clara, se inicia una era en la que ya se ve trabajo de campo, se inicia una era en la que va a haber excavaciones, una era en la que os explicarán qué esperan encontrar, cómo esperan encontrar, y desde luego vamos a conocer la historia en el kilómetro cero de nuestra ciudad de Pontevedra, y solo eso ya es muy ilusionante para mí. A esta frase de Winston Churchill recorreu o vicepresidente da Deputación de Pontevedra para ilustrar a importancia da nova campaña de excavacións arqueolóxicas que xa está en marcha en Santa Clara. Uno de los proyectos más importantes de arqueología que se va a hacer en Galicia en los últimos años. Después de tanto papeleo, después de adjudicar tantos contratos, después de licencias, después de informes de patrimonio, después de discutir con todas las administraciones, hoy damos un paso fundamental para que Santa Clara acabe convirtiéndose en el museo que todos queremos que sea. O obxectivo destes traballos é conseguir determinar o pasado e a evolución de Santa Clara nos seus 750 anos de historia, dende a súa configuración como convento medieval ás diferentes fases constructivas. Temos que acabar de ver como evolúe este convento de Santa Clara durante 750 anos e como as diferentes fases van solapando o proxecto orixinario. Temos que acabar de pechar as lecturas de alzados, a estratigrafía muraria, que nos vai a dar un montón de datos sobre como era Santa Clara durante as diferentes fases que fomos documentando, que basicamente son 4. Desta intervención encárgase a empresa Citana Arqueoloxía, que xa realizou a intervención de 2021. Participarán ao redor de 20 profesionais de diferentes áreas e contarán coa colaboración de investigadores de varias universidades e centros de investigación. É un traballo multidisciplinar porque hai restauradores, canteiros, antropólogos forenses, arqueólogos, por suposto, e logo tamén hai colaboración con xentes de varias universidades que casi todos participaron no ano 21. Está Carlos Fernández da Universidade de León para o estudio de restos faunísticos, María Martín desde o INCIPID CSID para o estudio de carbóns e madeiras, Rebeca Blanco Rotea, que é docente na Universidade do Miño para a lectura muraria. Está previsto que a campaña se prolongue entre 4 e 5 meses, aínda que dependerá finalmente dos achados e das indicacións da Dirección Xeral de Patrimonio. Posteriormente elaboraránse as memorias da intervención. Será o paso previo á licitación das obras de rehabilitación. E máis novas, o Consello da Xunta deu luz verde ao procedemento de contratación de transporte público por estrada do Barbanza. A concesión conta cun orzamento de contratación de 13,6 millóns de euros e un prazo de vixencia de 4 anos. A principal novidade do contrato reside na mellora da conexión da comarca con Santiago cunha liña de servizo directo que circulará por autoestrada con frecuencia horaria os días laborables e cada 2 horas ás fins de semana. Ademais da mellora das comunicacións
comunicacións coa capital galega destaca tamén o incremento de liñas de conexión coa comarca de Muros e Noia. O PSOE de Rianxo insta o Goberno a cumprir o seu compromiso cos veciños do lugar de Quintáns conectando as vivendas á rede de saneamento e abastecemento. Solicitan o mesmo pro núcleo de Fexós que carece aínda destes servizos básicos. E hoxe estamos aquí en Quintáns unha vez máis para reiterar a necesidade de que o grupo de goberno pois acade ese compromiso que ten aquí coa veciñanza. A día de hoxe e despois de rematar a obra de saneamento e abastecemento, pois a veciñanza de Quintáns segue sen estar conectada á rede e creemos que é destacable mencionar que hai 6 casas que a día de hoxe non están nin vinculadas a esa rede municipal de saneamento e abastecemento. A este respecto, o voceiro socialista volve demandar a urxente licitación do contrato de xestión integral do ciclo da auga, caducado dende hai 10 anos. E creo que debemos de facer unha reflexión desde a responsabilidade e cunha visión máis ampla sobre o que está acontecendo no noso concello e consideramos que é urxente a licitación dese contrato de xestión integral do ciclo da auga. Un contrato en precario xa dende 2016, 8 anos xa nos parecían que eran excesivos, ahora 10 anos despois nos parece abusivo. Eu creo que é importante que antes de que remate esta legislatura, pois o contrato de xestión integral do ciclo da auga pois estea licitado. En Vilagarcía, a veciñanza da Rúa Canto, en Faxilde, denuncia o estado que presenta o camiño. A vía sufriu varios afundimentos en distintos puntos por mor do paso de vehículos pesados. Nun deses puntos, o Concello instalou hai 3 semanas unha prancha de ferro para tapar unha gran fochanca. Unha solución temporal que está a causar moitas molestias aos veciños, en especial pola noite, polo ruido que fai cando pasan os coches. Aseguran que levan presentados xa varios escritos no Concello denunciando o estado do camiño sen que ninguén lles faga caso. A veciñanza de Canto en Faxilde, no Concello de Vilagarcía, ten dende hai semanas este son metido na cabeza. O camiño atópase en moi mal estado. A veciñanza da zona denuncia que hai varios treitos afundidos por culpa dos vehículos pesados que circulan por aquí. A calle toda en sí leva máis de 60 anos sin cambiar a tubaxe e húndese toda, rompen as tuberías e, polo tanto, húndese. Aquí o asfalto caeu para baixo cun camión. Veñen os autobuses cos rapaces, húndese. O afundimento do camiño e mal estado das tubaxes denuncian implica avarías constantes. Cando quedamos ca rotura, quedamos sin agua. Estamos así continuamente. Xa levamos no que vai de ano 8 ou 9 averías. O sea, se estamos ahora sin chover, imaginadevos se chove. O punto crítico diante da casa de Silvina. Aquí puxeron hai 3 semanas esta prancha de ferro para tapar unha fochanca. Cadra xusto diante do seu cuarto facendo moito ruido cada vez que pasa un coche. O descanso polas noites moi complicado. Esto, Dios mío, xa un ruido non é mover a Nuestro Señor alá arriba. Explica que o paso de coches empeza a ser constante a partir das 4 da madrugada. A partir das 4 da mañán, que pasa un coche, non sei de quen é, a partir desa hora xa empezan a pasar coches, a xente que vai. Non, é que non concilio, xa me dá moito traballo quedarme dormida, pero despois desa hora xa nada, xa terminei. Ante esta situación reclaman o Concello que tome medidas. Falamos co alcalde, dixo que sí, que problemáticas tiñamos, dixémoslle toda a problemática, que cal era que preferíamos. Nos dixémoslle que primeiro esta, se tiñamos que elegir, que primeiro isto, que é unha vía. É vía de autobuses, vía de o camión da basura, o do butano, os coches que xa vedes que pasan por aquí continuamente, para ir para Renza, para ir para onde sea. Pola noite, vía de escape. Que pasan os chavales, todos embalados por aquí, pasan por encima da chapa, ainda por riba, plum, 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 plum. Pero denuncian que non obtiveron resposta. En enero tuvimos a reunión con eles, aquí no centro social. E foi cando nos dixeron que a problemática toda que tiñamos e dixemos isto. Mandamos escritos pola sede electrónica, pero nin resposta ni nada. Ao mesmo tempo demandan a retirada destes postes noutro treito do camiño onde se fixo ampliación porque advirten supoñen un perigo para a circulación. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, celebramos os 45 anos de Gran Bazán.
Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Concello de Boiro continuará coas melloras dos accesos e conexións do polígono de Espiñeira grazas a unha subvención que acaban de concederlle por parte da Consellería de Economía e Industria. O Departamento Autonómico asumirá preto de 113.000 euros do importe total da actuación, que supera os 140.000. O proxecto contempla o asfaltado da vía principal da primeira fase do polígono e o pintado do firme. Trátase do principal eixo de circulación do parque empresarial que dá acceso á maior parte das naves e soporta a diario un gran tránsito de vehículos pesados, polo que se atopa moi deteriorado. Cambiamos de asunto. Gran Bazán, en Vilanova de Arousa, estivo este luns de festa. A Adega celebrou o seu 45 aniversario e fixo cun acto que asistiron, ademais dos seus responsables, representantes políticos do Concello vilanovés e da Xunta de Galicia. Todos destacaron o papel desta adega da denominación de orixe Rías Baixas como un referente do sector, facendo fincapé na súa aposta por reforzar a proxección internacional e pola innovación. Unha axenda na que mantiveron o seu traballo pola calidade e a sustentabilidade, poñendo en marcha iniciativas que reforzan o seu vínculo co Atlántico e o seu compromiso co coidado do viñedo e da contorna. No que se refire á súa traxectoria, Gran Bazán foi fundada no ano 81 pola familia Otero e hai xa 9 que forma parte de Bodegas Baigorri de Samaniego. Segundo o seu presidente, Pedro Martínez, neste tempo a adega duplicou a superficie de viñedo e o cadro de persoal, triplicou a facturación e o seu departamento de no turismo está en plena expansión, recibindo alrededor de 15.000 visitantes ao ano. Nuestra llegada a Rías Baixas fue una apuesta deliberada por la excelencia. Veníamos del mundo del vino tinto, en concreto de Bodegas Baigorri, una bodega en Rioja Alavesa, el mejor sitio del país a mi criterio para elaborar un vino de estas características, y queríamos llegar al lugar donde sin duda se estaba elaborando el mejor vino blanco de España. Gran Bazán, por su trayectoria y su buen hacer, representaba exactamente eso. Con un recorrido inigualable y muchísimo margen de mejora, miembro fundador del Consejo Regulador, con un viñedo singular y una puesta en el mercado acorde con su situación y características desde el primer momento, fue nuestro objetivo. Y se hizo el milagro. Gran Bazán é un magnífico exemplo desa Galicia que queremos proxectar ao mundo. Unha Galicia moderna, aberta, orgullosa das súas raíces e comprometida coa excelencia. Tamén representades algo esencial para o noso rural: emprego, actividade económica, innovación, fixación da poboación e confianza no potencial da nosa terra. E o máis importante, representades a centos de persoas que ao longo destas décadas traballaron e se esforzaron cada día para transformar Galicia nesa Galicia calidade. Pois seguimos con turismo. O Concello de Ribeira participará este ano con stand propio na Feira das Festas de Interese Turístico de Galicia, que se celebra en Silleda do 4 ao 7 deste mes de xuño. Centrarase na promoción das dúas citas que contan con este distintivo no municipio, a Festa da Adorna e a Exaltación do Percebe de Aguiño. Ribeira conta con dúas festas declaradas de interese turístico de Galicia. A da Adorna ostenta esta distinción xa dende 2005, mentres que a Exaltación do Percebe de Aguiño sumábase a esta ilustre lista hai 4 anos. Conseguir a festa de interese turístico no ano 2005, como dixo Ana, e nada, pola miña parte, nada máis, solo que seguramente todos sedes asiduos a vir a Adorna, pero quen non sea, pola miña parte ten a invitación de vir este ano á Festa da Adorna, que se celebra do 17 ao 24 de xullo, aquí en Ribeira. Aínda que se revalorice cada ano na Festa do Percebe, que este ano próximamente nestas datas se presentará de novo para este ano, o número 27, pois ao mesmo tempo é moi importante que se conozca a nivel cultural, porque non solamente é bo para nós, para o noso sector, para o noso traballo, sino para o povo en si, non? Iso trae moita xente. Coa intención de promocionar esta e outras citas festivas e gastronómicas, o Concello participará na Feira de Festas de Interese Turístico de Galicia cun expositor propio. Unha oportunidade, como digo, para poñer en valor estas dúas festas, pero tamén unha oportunidade para poñer en valor outras festas gastronómicas que temos no municipio, como son a Festa da Navalla de Aguiño ou a Festa do Polvo de Palmeira. Para elo, levamos unha decoración no stand feita proceso para esa feria. Esperamos que sexa un escaparate turístico
promoción importantísima para o noso concello. Un exemplo delo é este cartel que temos aquí con todos os recursos turísticos, bueno, non todos porque hai moitos recursos turísticos naturales no Concello de Ribeira. Festur desenvolverase dende este xoves ata domingo día 7. Ademais de información e material divulgativo, no stand de Ribeira proxectaránse vídeos promocionais das festas e recursos turísticos que ofrece o municipio. E seguimos falando de turismo porque Ribeira acaba de ampliar a súa oferta hoteleira da man do grupo Alda. Este martes inaugurábase o novo establecemento da cadea en Corrubedo coa presenza dos alcaldes de Ribeira e Boiro e o director xeral de turismo da Xunta. O grupo hoteleiro Alda amplía a súa presenza no Barbanza coa apertura dun novo establecemento en Corrubedo. Hoxe tiña lugar a inauguración oficial coa presenza do director xeral de Turismo de Galicia, quen destacou o auxe turístico que está a experimentar a comarca do Barbanza, que cada ano incrementa o número de visitantes. O turismo en Galicia, pois agora mesmo vive os seus mellores momentos. Nunca tivemos tantos visitantes, ni nunca houbo tanta ocupación nos establecementos turísticos galegos, pero ademais hai que salientar que cada vez temos máis visitantes internacionais, nomeadamente Barbanza Arousa recibiu un 37% de visitantes no que levamos de ano, o cual marca unha trayectoria que se está consolidando e que nos dice que Galicia agora mesmo é un destino especialmente recoñecido en España. Con este de Corrubedo xa son 4 os hotéis desta cadea na comarca do Barbanza. El único de los 4 que es un establecimiento de nueva creación, o sea, el restaurante en el que estamos ahora mismo, que se integra dentro del mismo hotel, sí que existía, pero lo que son las habitaciones, lo que es el hotel, ha sido abierto por nuestra parte. Bien, como decía, se integra esa parte de alojamiento dentro de una parte de restauración. Hemos constituido una sociedad que se llama Restauradores de Comida Atlántica, donde hacemos o pretendemos cubrir las necesidades no solamente aquí a nivel local, sino en todos los establecimientos que tenemos en Galicia, con grupos, pensiones, etcétera, y aquí disponemos de una cocina central donde se elabora la comida que luego se sirve, como digo, en el resto de hoteles. Os alcaldes de Ribeira e Boiro agradeceron a aposta do grupo pola comarca que segue a ampliar a súa oferta de aloxamento. A verdade é que Ribeira é unha paraxe única, é unha paraxe turística que está en plena expansión, a donde para nós, pois, a verdade é que veña unha empresa con esta traxectoria a implantarse no sector hosteleiro, pois é moi positivo que ademais dese primeira apertura en Ribeira, recollendo pois o que é un emblema casi tamén do noso concello, como era aquel Hotel Áncora, que agora é Alda Ribeira, hoxe poidamos celebrar pois esta apertura de Alda Corrubedo. Parabéns a Alberto por pensar no Barbanza para abrir un novo hotel. A verdade é que para nós, para a alcaldesa e os alcaldes da comarca é unha boa noticia. Estamos traballando en ese senso, non? De ter maior capacidade hoteleira na comarca, porque adolecemos de camas no Barbanza, e iso creo que é un día de celebración. Na actualidade, este grupo hoteleiro é unha referencia no sector con máis dun 100 de establecementos por todo o norte de España, nos que destaca a calidade das instalacións e a profesionalidade de todo o persoal. Pontevedra dedica este ano mes do orgullo a lembrar referentes LGTBI que máis. Precisamente, Orgullo PTV máis referentes será o lema da instalación que este ano colgará do balcón da Casa Consistorial. Vais inaugurar este xoves e dende entón porás en marcha unha programación variada que culminará na manifestación do 27 de xuño. Pontevedra é unha cidade orgullosa e diversa os 365 días do ano. E este ano queremos centrar a campaña municipal nas referentes, nos referentes. É importantísimo termos claro de onde vimos e que para que nós estemos hoxe aquí dando unha rolda de prensa houbo xente que se deixou incluso a vida. Por eso o cartel é un recordo en clave galega, en clave estatal, en clave de todo o mundo, daquelas persoas que contribuíron de unha forma moi cruel e algunha moi sanguenta a que a nosa cidade e que o noso mundo fose libre. A manifestación deste ano, como ben dicía Anabel, ten como lema con Franco non vivíamos mellor, que reivindica
o rexeitamento ante estes discursos non que romantizan a vida baixo a represión da ditadura e que tanto estamos a escoitar estes días. Por isto, tamén, como ben explicou Anabel, propoñemos un orgullo cheo de referentes. Neste 2026, o orgullo estará marcado en Pontevedra polo recordo de persoas como Manuel Estévez Tato, Manilo, que nos anos 60 e 70 do século pasado amosouse como home homosexual, como Elise Marcela, a señorita Carmiña ou Juanito Meregildo. Todas elas, explicou Gulías, persoas que derrubaron barreiras, enfrontaron prexuizos e sufriron represión e humillacións. Con Franco non vivíamos mellor, é o lema da manifestación do 27 de xuño, que tamén empregará o Vermú Faladoiro Pinto e Maragota do día 4, que estará protagonizado por Daniela Fernández e Carlos Callón. Ademais, celebraránse 7 faladoiros para reflexionar e debater sobre a situación das mulleres lésbicas en Galicia, a comunidade queer no folclore galego ou as realidades trans. Tamén o día 15 de xuño celebrarase un roteiro pola memoria queer de Pontevedra. O 19 inaugurarase a exposición A Cor como a Ponte, de Lucía Villar e Noa González. O 23 será o San Xoán Queer e o 27 a Festa do Orgullo PTV+. A Asociación Cultural As Jarbosas organiza o vindeiro 13 de xuño a primeira foliada do Piñeiriño en Vilagarcía. Trátase dunha completa xornada arredor da música e da cultura tradicional galega. A iniciativa vai ter lugar no parque deste barrio co obxectivo de recuperar o espírito das xuntanzas populares arredor da música. A programación incluirá obradoiros vinculados á música e ao baile tradicional, exposicións e unha feira de artesanía. A foliada arrancará ás 11 da mañá coa apertura dos postos dese mercado. Media hora despois haberá un obradoiro familiar que lle dará paso a un pasarrúas das cantareiras bulideiras. A 1:30 teñen programada unha sesión DJ en formato Tradivermú con Chiño DJ. Unha hora despois celebrarase o xantar comunitario. Pola tarde, a partir das 4, xogos populares, un obradoiro de baile con Chechu Riquelme e unha foliadiña infantil. Ás 8 do serán, concerto de Ferriñas Bravas e a continuación foliada aberta. Dende a organización fan un chamamento á veciñanza a acudir con instrumentos para facer festa entre todos e todas. Din que do que se trata é de recuperar ese espírito e ser parte activa da foliada, non só espectadores. Collimos a música, o baile, a tradición, a nosa lingua, a nosa cultura en xeral, sempre desde un punto de vista da igualdade, da solidaridade, da inclusión, do respeto. Todo eso metimos nun cóctel, o puxemos no centro e a partir de aí tiramos de fiños e fomos creando o que hoxe é a primeira foliada do Piñeiriño. Bueno, é algo diferente, non se fai así algunha foliada de gran formato tan aberta ao público no verán, pensamos que, bueno, pode funcionar moi ben, vamos a chegarnos, bueno, pues a nosa tradición en pleno verán. Hai, bueno, expectativas de a ver que sucede. As primeiras edicións sempre son de moitísima ilusión e un pouco de incertidume, ao final nunca sabes que vai a suceder, pero, bueno, dentro do Concello vimos dentro do principio que será unha moi boa iniciativa, que teñamos que estar aquí apoiándoa. O Concello do Porto do Son convoca un concurso de cartéis para escoller a imaxe oficial da nova edición da Festa Celta que se vai celebrar entre o 24 e 26 de xullo. Esta proposta ten por obxectivo premiar a creatividade e o talento outorgando un premio de 500 euros ao deseño gañador que se convertirá en imaxe do evento tanto en soportes físicos como digitais. O prazo para a presentación dos orixinais está aberto ata o 26 deste mes de xuño. Cada participante poderá chegar un máximo de 2 obras inspiradas na cultura celta. Deberán estar en formato A3 vertical e presentarse en PDF ou JPG de alta resolución a través do enderezo portodosoncultura@gmail.com. No correo deberase indicar o nome, DNI, enderezo postal e teléfono de contacto. Pois así marchamos de contado programa de entrevistas Falemos e información que continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.